señorías, unhas breves palabras de agradecemento aos organizadores que pensaron en Acobal para este premio. Reconozco que cando me chamou Jaime quedei bastante sorprendida. E quero recordar que lle vin as gracias e intentei rechazalo, pero díxome que non había opción. É verdad que desde fai muitos anos incorporamos os nosos procesos de traballo procedimentos para cuidar a calidade. Despois seguimos co medio ambiente. Foi como un inmenso gozo, cada vez haberá máis profundo, máis normas, máis profundo. É de agradecer que as administracións valoren este esforzo que as empresas realizamos para formar parte dun futuro máis sostible. É complicado integrar un sistema de xestión de calidade e medio ambiente e prevención que che permita traballar, ser rentable e ao mesmo tempo sostible. Pero creemos firmemente que é posible. De feito, no 24 calculamos e registramos a nosa huella de carbono. Pero todo non sería posible sin a implicación, por un lado, das persoas que se ocupan de alimentar o sistema e, por outro, dos compañeiros que fai que o seu traballo sea máis fácil. Felicito de novo aos organizadores e tamén aos premiados. Gracias.